O secretario xeral pro deporte visitou a nova sede do Club de Remo de Cabo de Cruz, acompañado da nova directiva da entidade, José Ramón Lete, tivo ocasión de coñecer as instalacións e os seus equipamentos, nos que o departamento que dirixe investiu máis de 40.000 euros no último ano. No momento para equipamento, lembro que penso que isto foi o 60% dun equipamento en ergómetros que ascendía a total a 100.000 euros e probablemente cerca de 60.000 euros se fixemos unha inversión importante en ergómetros. Sí. Como ele agora señalou, puxo tamén bastante equipo nesta instalación, creemos que debe de formar parte dela. Además, foi impulsor tamén do tema do remo femenino e, bueno, penso que no mundo do remo é unha persona a ter en conta. Esta nova sede está á altura da traxectoria do club crucense, referente mundial do banco fixo feminino e masculino. Neste sentido, o representante autonómico lembrou as dúas estadías de cabo na Liga ACT Euskolabel, así como o ascenso do equipo feminino á máxima categoría nacional. Cabo de Cruz é un dos equipos probablemente máis importantes que temos no remo nacional. Eu lembrome que cando pusimos en marcha a Liga ACT no ano 2003 fostedes un dos primeiros embarcacións que participastes en esta competición por dos tandas distintas e le dades, creo que nesta segunda tanda, máis de 9 anos consecutivos. E ademais é importantísimo tamén que este ano conseguichedes que poder participar con a tripulación femenina na Liga Euskotren e, por lo tanto, insisto, é importantísimo. Con respecto á instalación, é unha instalación que se acorde co talento e co éxito e co nivel do club.